Señor alcalde, señoras concelleiras, señores concelleiros, xa sei que non é habitual que neste órgano de goberno do Concello tomemos a palabra os representantes dos empregados, das persoas empregadas municipais. Somos conscientes de que este é, por excelencia, o principal órgano de expresión dos representantes da cidadanía. Somos conscientes tamén de que o noso ámbito legal e normal para debater sobre condicións de traballo é a Mesa Xeral de Negociación, pero dende que o día 19 de febreiro presentamos estas alegacións aos orzamentos, o Goberno Municipal non nos ten convocado para tratar este asunto na Mesa de Negociación até que o pedimos por escrito. E agora que nos convocan, o fan para mañá, é dicir, o día seguinte en que o Pleno se teña pronunciado xa sobre as nosas alegacións. Non nos parece este trato adecuado aos representantes das persoas empregadas municipais e, por iso, nos pedía ao Corpo poñelo de manifesto directamente diante dos representantes lexítimos da cidadanía. As persoas empregadas públicas do Concello tamén somos cidadanas de Compostela e este Pleno permite tamén un ámbito de expresión directa da cidadanía. Por iso, queremos aproveitar a participación que se nos brinda a través do Regulamento Municipal para poñer de manifesto que consideramos como unha falta de respecto por parte do Goberno Municipal hacia as persoas que traballamos neste Concello. Entrando xa expresamente no contido das alegacións, en relación ca primeira, que ten que ver ca dotación de fondos específicos para a carreira profesional, non se está a pedir un incremento das partidas do orzamento que supoñen un custo para a cidadanía. Simplemente estamos a pedir que se faga unha reestruturación dos créditos xa existentes no orzamento para atender este compromiso recollido nos acordos colectivos. Polo Goberno Municipal se nos contesta que se rexeita esta alegación pola ausencia dun regulamento que desenvolva a carreira. Saben vostedes que o dereito das persoas empregadas públicas á carreira profesional nace coa aprobación do Estatuto Básico do Empregado Público alá polo ano 2007. Saben tamén que en febreiro de 2010 aprobáronse no Concello os acordos colectivos que recollen este dereito, establecendo un réxime transitorio de carreira a desenvolver nos anos 2010, 2011 e 2012. En abril de 2011, denegouselle por primeira vez a aplicación do réxime de carreira ao personal que o solicitou por non estar desenvolvido o regulamento da carreira. En setembro de 2014, volveronse a rexeitar as solicitudes polo mesmo motivo. As alegacións presentadas posteriormente polo CIA aos orzamentos de 2015, reclamando o desenvolvemento da carreira, foron rexeitadas polo goberno do PP con idéntico argumento. Ante a inactividade do goberno nesta materia, no pasado ano 2017, os sindicatos mayoritarios do Concello intentamos resolver mediante unha paga de productividade os prejuízos causados pola paralización do réxime de carreira, intento que foi rexeitado polo Pleno da Corporación. E agora, xa no 2018, tres anos despois do inicio do mandato do goberno de Compostela Aberta, fan uso da mesma argucia que fixo o PP no seu momento para rexeitar as nosas demandas. Polo medio de todo isto, existen reiterados informes de intervención que están a poñer reparo continuado e permanente aos criterios de reparto dos fondos de productividade aplicados nos últimos anos. Parécenos sorprendente que o Goberno de Compostela Aberta non acepte esta alegación despois de escostar nestes tres últimos anos do señor alcalde a súa máxima disposición a dar cumprimento aos acordos colectivos. Así o manifestou publicamente e así se nos fixo saber en diversas reunións da Mesa de Negociación cando era presidente. Outras administracións locais xa aprobaron o regulamento da carreira hai uns anos e xa están a aplicar de acordo co que di a lei, polo que non hai moito que inventar nesta materia. O señor alcalde ten no seu despacho, seguramente metido nun caixón, unha colección de regulamentos de carreira profesional de outras administracións cos que xoqueamos nunha das nosas visitas. Que se nos diga agora, despois de tres anos de goberno, que non se orzamenta a carreira profesional porque foron incapaces de ter aprobado un regulamento, parece unha tomadura de pelo a persoal municipal. E se algunha vez chegan vostedes a aprobar un regulamento de carreira, que? Supoño que daquela nos dirán que non teñen no orzamento unha partida específica para aplicálo. Unha actitude auténticamente mareante, señor alcalde, que irremediablemente nos aboca a repetir o conflito que xa tuvo lugar en este Concello nos mandatos anteriores por este mismo motivo. A ausencia dun regulamento non é cuestión que non se poida solucionar nun tempo prudencial se hai verdadeira vontade política de facelo, e así nos poñemos á faena. Por iso demandamos deste Pleno que se acepte esta alegación primeira nos seus términos exactos.
É dicir, que se reestructure o crédito da partida de productividade do orzamento para crear unha partida específica para atender a carreira profesional e que polo pleno se estableza o plazo máximo do 30 de xuño de 2018 para aprobar o regulamento de carreira profesional e a avaliación do desempeño. En relación coa alegación segunda, dísenos na resposta á primeira da que estaba falando ata agora que non se pode desenvolver a carreira do personal porque falta un regulamento. Pero, curiosamente, neste Concello, e sin ter aprobado ese regulamento, aproveitouse o réximen de carreira para minorar as retribucións do persoal temporal e de novo ingreso e establecer diferencias retributivas entre persoas que realizan o mesmo traballo, en contra do que di a lei e o principio universal de igual traballo, igual salario. E agora que solicitamos, mediante esta alegación, que se desfaga o entorto, veñen a dicirnos que isto hai que solucionalo mediante unha modificación da RPT que tampouco fixeron vostedes nestes tres últimos anos. O mesmo ocurre cando nas alegacións terceira e cuarta pedimos que se cree a subescala do Grupo B no cadro de personal, que é unha cláusula de acordos colectivos para desenvolver o Estatuto Básico do Empregado Público e a Lei de Emprego Público de Galicia. Outra volta, ampáranse na suposta modificación da RPT, se en algún momento se afronta a modificación da RPT, seguramente nos dirían que non se pode incluir esta cláusula porque non figura no cadro personal aprobado polo Pleno. E así levamos tres anos mareando a perdiz. O Goberno di que os cambios propostos hai que facelos previa modificación da RPT, pero nin atrae á mesa de negociación, nin a incluye no proxecto de orzamentos, en contra do que establece a lei, que é o que demandamos na alegación quinta. Pero esta alegación a despachan vostedes, dicindo que non é causa que motive a presentación de alegacións aos orzamentos. Outra vez, desculpas de mal pagador, e volven a exercer de mareantes. Por favor, señoras e señores, un pouquiño de seriedade. Ante esta atitude de absentismo por parte do Goberno Municipal, só nos queda facer unha chamada aos grupos da oposición para que poñan orden á casa, eviten un conflito do que todos son en maior ou menor medida corresponsables e acepten as alegacións formuladas polos representantes das persoas empregadas públicas municipais. Moitas gracias, boas tardes. Moitas gracias a ti, Xavier.